Sí, hola. Bueno, boa noite. Aínda que falta Manolo, se vos parece, vamos a ir empezando. E depois, cando se incorpore, xa continuamos co pleno. Bueno, por nada, repito, boa tarde. Vamos a empezar. A secretaria ten a palabra para que ir dando conta dos asuntos do pleno de hoxe. E empezamos, entón. Sí. Gracias, alcalde. Buenas tardes. Disculpad. Primer punto del orden del día, asunto 4798, Secretaría, aprobación da acta da sesión anterior 597, correspondente coa sesión ordinaria realizada polo Pleno con data 29 de setembro de 2020. Sí, algo sobre a acta. Nada, bueno, continuamos, apróbase. Gracias, alcalde. Punto número 2 da orde do día, asunto 4799, expediente 2951-2020, información económico-financiera e dar conta información de execución trimestral terceiro trimestre 2020. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020 no que se adoptou o seguinte ditame do que se dá lectura extractada. A Secretaria Xeral dá conta do escrito da Alcaldía de data 12 de outubro de 2020 no que se dá conta que unha vez cumprida pola interventora municipal o día 11 de outubro de 2020 a obriga trimestral de subministro de información a entidades locais ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, elevase o expediente ao Pleno para dar conta da información remitida. O presidente da Comisión explica a finalidade do trámite e, disculpad, a Comisión dá por realizado o trámite para os efectos da súa elevación a consideración do Pleno. Bueno, este punto é dar conta, a non ser que haxa algunha petición da palabra, pasamos ao seguinte. Bien, pasamos ao seguinte, entón. Gracias, alcalde. Punto número 3 da orde do día, asunto 4800, expediente 2889-2020, información económico-financiera, dar conta do período medio de pago terceiro trimestre de 2020. Expediente formado e elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020, no que se deu conta do mesmo, en o que, dando lectura extractada, alcalde ao ditame, a Comisión deuse por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación á consideración plenaria. Bueno, igual que o anterior, é dar conta. Se alguén ten algunha intervención, se non pasamos ao seguinte. Pasamos ao seguinte. Ben. Punto número 4 da orde do día, asunto 4801, expediente 805-2017, cuarta prórroga, contrato de abastecemento de auga potable, mantemento, rede de saneamento e rede de sumidoiro e depuración de augas residuais na modalidade de concesión administrativa. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020, no que se adoptou o seguinte ditame do que se dá lectura extractada, presidente. Pois ben, a Comisión, en votación ordinaria, polo voto favorable da totalidade dos membros presentes física e telematicamente, dictamina favorablemente o asunto e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación á cuarta prórroga do contrato de xestión do Servicio Público de Abastecemento de Auga Potable, mantemento da rede de saneamento, rede de sumidoiro e depuración de augas residuais na modalidade de concesión administrativa polo prazo dun ano e efectos dende 1 de xaneiro de 2021, condicionado a que, se na súa vixencia se produce unha nova adxudicación á sociedade Viacua S.A., deixe de realizar a prestación a favor da nova, tal e como indica o Servicio de Contratación no informe emitido que consta no expediente. Segundo, de conformidade co informe da interventora municipal, asumir o compromiso de consignar crédito nas aplicacións orzamentarias do vindeiro exercicio 2021 para satisfacer o importe do contrato prorrogado nesa anualidade. E terceiro, notificar o acordo que se adopte a sociedade interesada con indicación do réxime de recursos que poida interpor, disculpade, contra o mesmo. Bueno, ten un informe unánime da Comisión. Non obstante, se alguén quere explicar o expediente, se non pasamos ao seguinte. Pasou por comisión, ten acordo unánime, por lo tanto, estamos de acordo. Bien, pasamos ao seguinte.
No se oye. Desculpade novamente. Desculpade. O seguinte punto da orde do día correspóndese co asunto 4802, expediente 2931-2020, proxecto de renovación, mellora de eficiencia enerxética e adaptación ao regulamento de eficiencia enerxética 1890-2008 da iluminación pública do Concello de Poio, FEDER 2014, programa FEDER 2014-2020. Expediente igualmente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o 21 de outubro de 2020, do que se dá lectura extractada, presidente. Pois ben, a Comisión, en votación ordinaria, polo voto favorable do total de membros presentes física e telematicamente, dictamina favorablemente o asunto, propoñendo o Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a participación e aceptación expresa do procedimento regulado polos reais decretos 616-2017 e 316-2019 por parte deste Concello. Segundo, aprobar as seguintes actuacións que compoñen o proxecto singular subvencionable por estas axudas. Proxecto de renovación, mellora de eficiencia enerxética e adaptación ao Regulamento de Eficiencia Enerxética 1890-2008 do alumeado público do Concello de Poio por un importe de 980.231,61 euros, para o que se solicita unha axuda do 80%, isto é, 784.185,28 euros. Terceiro, aprobar a dotación orzamentaria ou compromiso de consignación necesaria para a realización das actuacións descritas anteriormente. Esta dotación orzamentaria estará condicionada á obtención de cofinanciación FEDER, Fondo Europeo de Desarrollo Regional, Programa Operativo de Crecemento Sostible 2014-2020, para levala a cabo por importe de 196.046,33 euros. E cuarto, aprobar a memoria descrita asinada polo enxeñeiro municipal das actuacións a acometer. Moi ben, está informado favorablemente, non obstante, se o presidente da comisión que corresponde quere explicar o expediente, senón pasamos ao seguinte. Sí, a ver, isto xa ben dictaminado, pero trátase dun proxecto para solicitar ao IDAE no marco do programa do Concello de Poio de aforro enerxético. Se plantexa un coste elexible, unha solicitude dun proxecto para a renovación do alumado público. Vaise sustituir exactamente 2.695 puntos por tecnoloxía LED de baixo consumo. Temos o proxecto inclúe os honorarios técnicos, a redacción do proxecto, a dirección facultativa, o custe de execución da obra, os gastos xerais de execución, beneficio industrial e demais. Está financiada nun 80%, polo tanto o Concello ten que facer unha aportación do 20%, polo tanto a axuda solicitada ascende a 774.185.000 euros. Xa temos desenvolvido actuacións deste tipo, ahora se pide un proxecto bastante importante, relevante, que substitúe gran parte da nosa rede e que vai a representar un importante aforro. Estamos falando que ao redor de 65.000 euros anuais só este programa. Dentro destas iniciativas da que falaba antes de aforro enerxético, xa con medios propios do propio Concello se teñen sustituído 714 luminarias por tecnoloxía LED, dentro do programa da Diputación do IDAE do 2017, 265, no programa de IDAE do 2019, 501, e agora con este programa se sustituen 2.695, que fai un total de 4.173 puntos de luz que se sustituyen por tecnología LED, co cual quedaría prácticamente o 70% da rede con tecnoloxía de red de baixo consumo, con tecnoloxía LED. Como decía antes, hai un programa que temos desde o ano 2011 de aforro enerxético, onde se auditou a red, o que permitiu mellorar a eficiencia do sistema e ao mesmo tempo reorganizar os contadores, eliminar o tanto alzado, que representou un aforro relevante, cerca de 190.000 euros ano, a eliminación dos
redes duplicadas, se facía un análisis para justificar aqueles contadores da maneira que máis interesara en función do suministro eléctrico, os acordos que facía referencia coa Diputación, os que se fixeron cos medios propios, e ao mesmo tempo tamén se sacou a licitación o contrato de suministro de enerxía eléctrica, que tamén representou un importante aforro anual. Quero recordar que eran 45.000 euros anuais o que se aforrou coa licitación do suministro eléctrico. Todas estas actuacións se engloban dentro do programa da Xenda 2030, cumplindo cos obxectivos 7, 11, 12, 13 de enerxía asequible e non contaminante, cidades e comunidades sostibles, produción e consumo responsables, acción polo clima e demais. Dentro destes programas de fondos europeos a través do IDAE, temos tamén solicitado a través da Diputación varios programas, como é a mellora do sistema de xeotermia do Xaime Illa, 2 programas de mobilidade, como é a mellora da mobilidade no Subiño, co empedrado, adecuando a actuación do entorno urbano ao propias características do núcleo, a un proxecto tamén de mobilidade no Paseo Marítimo de Raxó, a continuación do Porto, que temos pendiente un proxecto de Portos de Galicia, e este programa se faría exactamente co mesmo modelo que está planificado para a parte anterior, co cual mantería unha coherencia e unha unidade de todo o frente costeiro de Raxó. 3 programas tamén de mellora de eficiencia enerxética, a mellora do pabillón, a cuberta do pabillón e alumeado, a envolvente térmica do xinasio e a propia cuberta do concello. A adhesión á Rede Ágora, a elaboración do PACES, do Pacto dos Alcaldes, que tamén nos comprometimos a continuar facendo este tipo de actuacións, a elaboración do PEMUS, a elaboración dos camiños escolares, o propio programa de Porense e Revitaliza da Diputación, que se enmarca dentro tamén deste programa. Seguimos traballando nesta iniciativa e se temos a gran sorte de que somos adxudicatarios deste proxecto, representará un importante mellora no alumado público, unha importante mellora na eficiencia, porque hai determinadas zonas cuyo suministro, a potencia é insuficiente, e con este novo sistema a demanda é moito menor, co cual o funcionamento sería óptimo, e creemos que se melloraría significativamente a rede de alumbrado, ademais de representar unha estimativa, temos de todo o programa que levamos feito, de un aforro de 350.000 euros anuais. E se temos a sorte de recibir este proxecto, pois sería unha gran noticia, porque seguiríamos afondando tamén nestos programas de aforro. Ben, gracias, Gregorio. Entendo que se aproba, dado que a Comisión aprobou por unanimidade, pasamos ao seguinte punto. Asunto 4803, expediente 2721-2020, proposta de asignatura de convenio de colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Universidades para a renovación do compromiso de integración na rede de bibliotecas de Galicia da Biblioteca Pública Municipal de Poio. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020, no que se adoptou o ditame do que o presidente dou lectura extractada. A Comisión, por unanimidade de asistentes física e telematicamente, ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo pleno adopción do seguinte acordo. Primeiro, prestar aprobación a renovación do compromiso de adhesión subscrito coa Consellería de Cultura, Educación e Universidade, suscribindo convenio para a renovación da permanencia na rede de bibliotecas de Galicia dos servicios bibliotecarios municipais. Moi ben, gracias. Se a presidenta da Comisión de Cultura, Raquel, quere explicalo un pouco, se non pasamos ao seguinte. Sí. Raquel. Bon. Sí. Hola, boas noites a todas, a todos.
Bueno, aclarar que a presidenta da comisión é Silvia, non son eu. Sí, Pero bueno, bueno. perdón polo desliz, debe ser o día. Sí, pero bueno, entendía que ahora ten que ver Sí. coas redes de bibliotecas, pois, dado que Sí, como totalmente de acordo. concelleira de Cultura, pois... Solamente era para aclarar esa, Moi bien, gracias. esa puntuación. Vale, nada, como ben leu a secretaria, se truxo a proposta da renovación do compromiso da integración da Biblioteca Municipal na rede de bibliotecas. Na comisión estuvemos todos de acordo, un paso que se ten que dar cada 4 anos, e, bueno, entendemos que é necesario para que a nosa biblioteca este totalmente vinculada pois con todo tipo de actividades e necesidades que poidan ter os nosos veciños e veciñas e dalle a maior cobertura posible a nivel galego. Bueno, pouco máis que se aprobou por unanimidade e que seguimos estando adheridos, pois, se neste pleno consideran o compromiso da rede de bibliotecas. Moi ben, gracias Raquel. A comisión está informando favorablemente por unanimidade e pasamos ao seguinte punto. Existe acuerdo por parte de todos los miembros. De acuerdo. Gracias, alcalde. Seguimos, presidente. Siguiente punto del orden del día, asunto 4804, expediente 2198-2020, proposta homenaxe Pepe Solla. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020, do que o presidente deu lectura extractada. Rematadas as intervencións e sometida a votación ordinaria por unanimidade dos seus membros asistentes física e telemáticamente a Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes adoptou o seguinte ditame. Primeiro, homenaxear a José González Solla mediante a colocación dunha placa conmemorativa de agradecemento do Concello de Poio na Rúa do Adro, no que naceu e desenvolveu toda a súa traxectoria profesional. Moi ben. Está un punto máis informado de maneira unánime pola comisión, no obstante, se a concelleira delegada de memoria que neste caso Marga Caldas, que foi a que fixe a proposta, se quer intervir. Ten a palabra. Sí. Que tal? Boas tardes. Nada, simplemente, a ver, esta proposta é unánime, tuvo o apoio de todos os membros da Comisión de Cultura. Simplemente un pouco en homenaxe e recoñecemento, dar lectura, bueno, pois a moitos dos méritos que tivo o noso veciño falecido Pepe Solla, e, bueno, algúns deles para que quede constancia no presente pleno, así como que xa está recollido na proposta. Xa no ano 1965 a Guía Michelin otorgoulle unha mención especial, tamén recoñecemento Medalla do Traballo pola Asociación de Traballadores de Hostelería de Vigo, membro distinguido nos Leóns da Cociña Galega, Premio Pontevedrés do ano categoría da Economía e Premio de Amigos de Pontevedra. E, por suposto, pois a toda unha traxectoria determinante con motivo tanto na gastronomía como na restauración. En canto pois, bueno, pois as medidas e as restriccións non o permitan, bueno, levaremos a cabo ese acto homenaxe onde colocaremos unha placa na súa casa natal, Sita, en Rúa do Adro, en homenaxe pois ao noso veciño en recoñecemento a súa traxectoria, unha persona que foi referente tanto no noso Concello de Poio como tamén fora de. Entonces, bueno, esa é a motivación, tivo un apoio unánime por parte de toda a Comisión de Cultura, enténdese tamén que o apoio tamén vai a ser unánime no presente. Moi ben, gracias, Marga. Sí, me parece que se incorpora Manuel, non? Moi ben, boa tarde, Manuel. Buenas tardes. Pasamos ao seguinte.
Asunto 4805, expediente 1716-2020, contratacións, adscripción e ben integrante do Patrimonio Municipal do Solo Pazo González Besada ao uso público e equipamento previsto no Pexón, con destino dominio e servicio público, servicios sociais e culturais do Concello de Poio. Proposta elevada a consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión ordinaria realizada con data 20 de outubro de 2020. No que se adoptou o ditame de informar e dictaminar favorablemente a proposta elevada polo concelleiro delegado de Urbanismo de atribuir expresamente ao Pazo González Besada o uso público para as oficinas ou dependencias de servicios sociais, añadindo tamén o uso cultural. Con posterioridade á realización da Comisión Informativa de Urbanismo, emitiuse informe preceptivo, neste caso polo tipo de maioría requerida por parte da Secretaría, do que se deu traslado a todos os membros integrantes de pleno. Pola miña parte, alcalde, nada máis. Bueno, o ponente da proposta, neste caso o presidente da Comisión de Urbanismo, ten a palabra, se quere explicar. Sí, xa foi determinado en Comisión de Urbanismo que se acorda, ainda que no plan xeral xa ven determinado o uso como equipamento público, decidimos establecer e aprobar todos os en función do proxecto que solicitamos a Deputación de Pontevedra no marco do Plan Concellos por un importe de 550.000 euros, determinar o uso exacto ao que se vai destinar o edificio, que son as dependencias de servicios sociais e usos culturais, tal e como acordamos na propia comisión de engadir ese parágrafo para permitir actividades na sala polivalente que ali se vai a executar. Bueno, pois pouco máis hai que decir. É unha cuestión de simplemente atribuir o uso, remitirlo á Diputación e ao mesmo tempo o propio proxecto remitirlo á Xunta de Galicia para que certifique que o uso para servizos sociais é o adecuado e as instalacións son as adecuadas. E pouco máis teño que decir. Se aprobou por unanimidade, insisto, se inclúe tamén a característica de uso cultural por edificio tamén. Gracias, Gregorio. Continuamos co pleno. Siguiente punto. Perdón, alcalde, entito que está todo el mundo, que están todos los miembros. Sí, tenes que perdonar. A comisión foi aprobada por unanimidade e entendo que todos os grupos apoian a proposta, non? Así está acordado na comisión. No obstante, se alguén quere intervir ou aclarar algo, pois que pida a palabra e nada máis. Gracias. Continuamos. Gracias, alcalde. Asunto 4806, expediente 1027-2019, segunda adenda ao convenio marco de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior aos 20.000 habitantes para a implantación do proxecto Servicio de Administración Electrónica para concellos. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de outubro de 2020 e do que se dá lectura extratada, presidente, no que se ditaminou favorablemente por unanimidade. Primeiro, prestar aprobación á segunda adenda ao convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior aos 50.000 habitantes para a implantación do proxecto Servizo de Administración Electrónica para concellos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. O presidente da Comisión de Facenda, Xulio Barreiro. Sí, se trata, no ano 2017 se formalizou un convenio coa Diputación de Pontevedra para, a través do cal nos facilitaban unha aplicación para xestionar o que son os expedientes administrativos. Se trata en este acordo de renovar ese convenio por un ano máis para poder seguir tendo, digamos que o mantemento desa aplicación e o uso, poder facer uso dela. Non ten nada máis. Moi ben, gracias, Xulio. Probas.
Siguiente punto. Asunto 4807, expediente 2966-2020. Moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a prolongación ao ano 2021 do Día das Letras Galegas dedicado a Ricardo Carballo Calero. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes, realizada con data 21 de outubro de 2020, no que se adoptou o ditame do que se dá lectura extractada. Pois ben, sometido a votación a moción presentada por 6 votos a favor e 5 abstencións dos membros asistentes física e telemáticamente. A comisión ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o pleno do Concello de Poio acorda amosarse partidario da prolongación ao ano 2021 do Día das Letras dedicado a Carballo Calero e insta a Xunta de Galiza a se dirixir formalmente á Academia Galega para así o transmitir e solicitar formalmente. E segundo, o Pleno do Concello de Poio acorda dar traslado do presente acordo á Consellería de Cultura, Educación e Universidade aos distintos grupos parlamentarios e á Academia Galega. Moi ben, gracias. A portavoz do Benegas quere explicar a moción. Sí, Marga. Alcalde, vaina a explicar a Conselleira de Cultura. Entonces, te doy la palabra a ella. A Raquel cede la palabra a la Perdón, concejala de Cultura. Raquel. Bueno, Sí, Raquel. Sí. Traemos esta moción para debatir en pleno. Bueno, xa foi a comisión. Dende o BNG creemos que a cita máis importante culturalmente é o 17 de maio, o Día das Letras Galegas. Non se pudo celebrar no seu ámbito ni na súa normalidade este ano debido ao COVID. Polo tanto, creemos e vemos necesario que as homenaxes tanto institucionais como a labor que conleva o Día das Letras Galegas nos centros de ensino, nos espacios socioculturais, pois que este ano a figura de Carballo Calero non tuvo ese protagonismo que se merecía. Por eso traemos esta moción, a pesar de que se trasladou a fecha institucional ao 31 de outubro e que, bueno, dende o Concello vamos a facer tamén unha serie de actividades para conmemorar a figura de Carballo Calero. Pensamos que na súa totalidade, na súa importancia, non se pudo levar a cabo, polo tanto, pedimos que dende Poio se apoie nos sumemos a esas voces que piden que o ano 2021 volva a ser adicado a Carballo Calero para poder que teña a homenaxe que se merece e que se coñeza a súa labor e a súa figura pois como debe ser. Os puntos do acordo dou traslado xa a secretaria e, bueno, pensamos que é importante que dende aquí apoyemos esta demanda. Gracias. Gracias, Raquel. Bueno, pasamos ao siguiente. Alcalde, perdón por la asistencia. Entiendo que... Sí, bueno, perdón. Entendo que está aprobado por unanimidade porque as comisión... Sí, nos na Comisión de Cultura votamos a abstención para valorar o expediente e demais. Nos respetamos o que é a autonomía que ten a Real Academia Galega para, en este caso, ditaminar esa ampliación ou non. Incluso creo que o próximo fin de semana, creo que é o 31, me parece que celebran ese pleno onde se van a tomar esa decisión, pero sí que nos sumamos a ese apoio, ainda respetando o que poida determinar a Real Academia Galega da Lingua, pois nós desde aquí tamén apoiamos para que teña unha homenaxe como se merece, nun ano que é bastante complicado
e donde seguramente pois non se tuvo a oportunidade de alguma maneira de promocionar como se debera. Logo, o noso voto é favorable a esta moción. Gracias. Se algún outro grupo quere manifestar a súa opinión, recollémola. Se non pasamos ao seguinte. Sí, Silvia? Nada, máis que nada comentar que con todo o respeto se lle traslada esta solicitude á Real Academia Galega, que dentro da súa independencia, como tivo sempre para escoller quen ten que ser o homenaxeado, pois que tome en consideración as circunstancias especiais que pola pandemia, que se levou por diante moitas cousas, e tamén os actos das letras galegas, pois que no vindeiro ano se poidan estender eses actos de homenaxe a Carballo Calero, que levaba moitos anos sendo eterno candidato e moitas veces proposto, e, bueno, que por estas circunstancias pois quedou un pouco deslucida ou descafeinada a súa homenaxe, e por eso que eso, sobre todo, respetando esa independencia e decisión que tome a Real Academia das Letras, tendo en conta tamén que a outra Real Academia das Artes Galegas tamén decidiu prolongar no ano que ven a homenaxe ao persoeiro deste ano, pois ese é o acordo que lle queremos facer chegar dende a Corporación de Poio. Ben, gracias, Silvia. Gregorio? Sí, no mesmo sentido. Este ano son as circunstancias completamente estranas, o acto quedou completamente deslucido, non se pudo celebrar e, polo tanto, como o que se pretendía conseguir con esta iniciativa non se logra na medida en que non se consigue promocionar as bondades nin da persoa homenaxeada nin das propias letras. O razonable sería o que se pide nesta moción, que darlle cabida neste ano, no seguinte ano, para que teña todo o desenvolvemento que estaba planificado en canto a actos concretos e promoción concreta de Carballo Calero. Por lo tanto, estamos a favor de facerlle esta proposta para que a teña en consideración a Academia e, bueno, creemos que é razonable. Gracias, Gregorio. Bueno, aprobase por unanimidade. Gracias. Siguiente punto. Bien. Asunto 4808, expediente 2923-2020, moción do Partido Popular para a supresión do imposto das plusvalías, impostos e incremento do valor do terreno de natureza urbana. Moción sometida a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas con data 21 de outubro de 2020, no que se adoptou o ditame do que se dá presidente lectura extractada. Rematado o debate, a Comisión en votación ordinaria dos membros presentes física e telemáticamente por 5 votos a favor, 3 votos en contra e 3 abstencións, ditaminou favorablemente o asunto propoñendo pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, a supresión do imposto de incremento do valor dos terreos de natureza urbana para o exercizo 2021 en adiante. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. O ponente da moción. Abrimos turno de intervencións. O ponente. Sí. Boas tardes, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, desde o Partido Popular de Poio presentamos esta moción. Entendemos que é unha moción necesaria. A moción é sobre as plusvalías, que é un imposto sobre o incremento de valor de terreos de natureza urbana, que é máis coñecido como as plusvalías. Este imposto é un tributo que os concellos poden cobralo ou non, o ser de carácter voluntario, non é de carácter obligatorio. E desde o PP de Poio optamos pola supresión deste imposto, tal e como, ademais, este partido levaba no seu programa electoral e tal e como fixeron outros moitos concellos de outras cores políticas. En relación coas plusvalías, solicitamos un informe dos servizos de intervención do Concello de Poio para que nos informaran canto se recadou no último ano. A nosa sorpresa foi que a previsión que tiña o equipo de goberno, os tres partidos que forman o goberno local, tanto o BNG como o PSOE como Avante Poio, era que iban recadar 125.000 euros. A sorpresa foi cando vemos o informe e vemos que, neste caso, os tres partidos de goberno
recadaron máis de 470.000 euros, é dicir, preto de medio millón de euros. Non é normal que no último ano os 3 alcaldes tiveran previsto cobrar 125.000 euros e casi cobraran medio millón de euros. Non é normal que esta nefasta, a noso xuicio, xestión de previsión e tamén un expolio fiscal, neste caso a veciñanza de Pollo. Por que entendemos que un expolio fiscal? Por varios motivos. O primeiro motivo é que do 70% do recadado plusvalías deste medio millón de euros, o 70% é sobre herdanzas. É dicir, a nós nos parece injusto que os veciños de Pollo, polo simple feito de herdar unha vivenda, neste caso na gran maioría dos casos dos seus pais ou dos seus familiares, teñan que pagar este tributo. Ademais, entendemos que está afogando a miles de familias de Pollo. E máis se temos en conta a coyuntura económica tanto pola pandemia sanitaria como pola pandemia económica que estamos sufrindo a raíz da COVID-19. No último ano foron 700 as familias de Pollo, 700 familias de Pollo que tiveron que pagar por este feito, solamente a nivel de herdanzas. Parécenos que non é xusto. Noutros concellos non se cobra este imposto municipal e, ademais, outros impostos, por exemplo, autonómico da Xunta de Galicia, como, por exemplo, de sucesións, xa quedou exento. A Xunta de Galicia aprobou que, neste caso, as familias non tiveran que pagar este imposto. Por que en Pollo non podemos facer o mesmo? Pois sí que podemos facer o mesmo. Herdar en Pollo por culpa das plusvalías, sae moi caro. E nós, o que pretendemos, como fixo outros concellos, Lalín, Tui, Forcarei, pero falando de Pollo, o que podemos facer é dar, neste caso, unha oportunidade ao equipo de goberno votando a favor desta moción que como único punto leva a supresión do imposto de incremento de valor dos terreos de natureza urbana para o exercicio 2021 en diante. Esta non é unha moción política, non é unha moción de tema político, esta é unha moción práctica. É unha moción para situarse a favor das familias e dos veciños de Pollo ou para seguir afogando a estas familias cobrándolles máis impostos dos que realmente hai que cobrarlas. Por último, ese remato, alcalde, simplemente decir que en Pollo, segundo estudios feitos, realizados por, neste caso, investigadores universitarios profesionais habilitados de carácter nacional, secretarios, interventores e tesoreros, Pollo está situado na franxa máis alta de presión fiscal sobre os veciños. Entendemos que forma de aliviar esta alta presión fiscal a primeira medida que se debería tomar é a supresión deste imposto de plusvalías. Fai pouco comentaba o noso compañeiro Gregorio que votamos a favor da súa proposta de aforro enerxético que vamos a aforrar no aforro enerxético 350.000 euros. Bueno, pois se vamos a aforrar no aforro enerxético 350.000 euros, por que non vamos a aliviar as familias de Pollo desta cantidade cando heredan unha propiedade da súa familia? Pois claro que podemos. E por eso vos pedimos o voto a favor desta moción. Sabemos que na propia comisión, tanto o PSOE como Avante Pollo abstivéronse, o BNG votou en contra, nos invitamos a que vos sumedes a un feito que ten que suceder neste concello, que a xente quere que isto suceda e que non vai a desequilibrar as contas municipais, porque, insisto, no propio punto anterior, imos a forrar 350.000 euros, é dicir, as previsións poden cuadrar perfectamente e seguro que 1.000 euros de plusvalía, 1.500, 2.000 e 3.000 euros van a aliviar moito as familias de Pollo, porque ademais son liquidacións coas que non contan, non é como un recibo periódico, isto é unha liquidación extemporánea simplemente polo feito de herdar ou de comprar ou vender, pero o máis injusto para nós son as herdanzas e supón o 70% desta recadación. Por lo tanto, xa termino, alcalde, solicitamos como único punto a supresión do imposto do incremento de valor dos terreos de natureza urbana para o exercicio 2021 en diante. Ojalá contemos co apoio de todos os grupos políticos que formamos esta corporación, porque isto vai en beneficio e en alivio de todas as familias de Pollo. Moitas grazas, alcalde. Perdón, vamos a abrir un turno de intervencións. Este é un tema que pasou pola Comisión de Facenda. Eu, aínda que no reglamento fala de que os grupos iríamos de menor a maior, pois, se vos parece, abriría o turno co presidente da comisión e depois damos a palabra ao resto dos dous grupos que faltan para intervir.
Presidente da Comisión. Sí. Vamos a ver, efectivamente os impostos non gustan a nadie, pero aquí se están dicindo cousas que non son de todo verdade e vou aclarar algunhas delas. Fala dunha nefasta xestión na previsión dos impostos cando o que se fai en determinados impostos que non se sabe quen vai a vender, cantos van a vender, cantos van a comprar, cantos van a fallecer, é imposible predicilo. O que se fai é utilizar o dato da recaudación do ano anterior, que normalmente está en torno aos 200.000 euros, algunhas veces máis baixo e outras veces un pouco máis alto. Efectivamente, este ano saleu un ano alto, pero tamén hai outros anos que non se recauda máis que 75.000 euros. Entonces, bueno, como o señor Sergio ten unha bola de cristal, me parece moi ben. Me dice que é un expolio fiscal porque o 70% dese imposto provén en este ano de herdanzas. Sin embargo, algo que dixo que é mentira, a Xunta de Galicia sigue mantendo un imposto sobre as herdanzas que está bonificado en 400.000 euros como máximo. Iso significa que hai unha diferencia moi importante entre exento, que quere dicir que non paga, e bonificado, que quere dicir que non paga unha das partes. Entonces, os términos son importantes e se utilizan por descoñecemento ou por mala fe de forma inadecuada. Hai que corrixilo. Eu quería facer un análisis dos impostos en pollo porque se fala moito de que nós cobramos demasiado neses impostos e eu diría que vou analizar 4 impostos, os máis importantes, dos que pagan os veciños, para dicir cal é a situación respecto de outros concellos do noso entorno, concretamente da provincia de Pontevedra. En canto ao imposto de bens inmobles, Pollo ocupa o posto número 28 de 62 concellos. Nesa escala quere dicir que hai un 42% de concellos que cobra máis que o concello de Pollo. No imposto sobre vehículos, Pollo ocupa o posto 46 de 62 concellos. É dicir, o 73% dos concellos da provincia cobran máis que o concello de Pollo no imposto de vehículos. No imposto de plusvalías, que é o que nos ocupa ahora, o imposto sobre o incremento do valor dos terreos, hai 39 concellos que cobran este imposto na provincia de Pontevedra. E deles, o 66%, 26 cobran máis que o concello de Pollo. E, por último, o imposto sobre construcións Pollo ocupa o posto número 32 dos 62 concellos, o cobran todos. Prácticamente o 50%, sí. Cotobade, Cerdedo Cotobade non o cobra. É o único, sí. Sei de que falo. O resto, o 50% cobra máis que o concello de Pollo. Tendo en conta isto, o concello de Pollo está aproximadamente na metade da tabla. Se vos mirades, prácticamente, salvo no IBI, todos os concellos teñen os impostos que pagan os veciños máis altos que o resto que Pollo. Se temos en conta a poboación de Pollo, é outro dato importante porque canta máis poboación, máis servicios hai que dar e máis impostos se cobran. E estadísticamente, se mirades os impostos que recaudan os concellos, pois a maior poboación, máis impostos. Pollo ocupa o lugar número 30 de Galicia, dos concellos, por poboación. Sin embargo, por recaudación, ocupa o posto número 76. E estes son datos do Instituto
Galego de Estadística. Se poden consultar na súa páxina. É fácil. Para concretar un pouco máis esta falacia que normalmente o Partido Popular va invertendo sobre os impostos en pollo, tamén con datos do Instituto Galego de Estadística, a presión fiscal ou a recaudación que se fai dos veciños está en pollo en 503 euros. En Galicia, esa recaudación por veciño, por habitante, é de 507 euros. Evidentemente, a diferencia é moi pequeniña, pero nós estamos por debaixo da media de Galicia. Sin embargo, somos dos concellos con máis poboación de Galicia. Estamos entre os 30 primeiros con maior poboación de Galicia. Sin embargo, a nivel de recaudación, estamos no posto 76. E para rematar, xa que estamos falando da plusvalía, eu quería dicir tamén algo sobre este imposto. Este imposto se recauda sobre o incremento que teñen o valor dos terreos no tempo. É algo difícil de valorar e de determinar. A lei estima de que ese valor se fai sobre o valor catastral. E ese valor catastral se establece no Concello de Pollo que cada ano crece aproximadamente o 3%. E así pode ser durante 5, 10, 15 ou 20 anos, como máximo 20 anos. E sobre eso se establece unha porcentaxe. Sin embargo, ese imposto ten bonificacións e son importantes. E vou a dicir cales, porque non paga todo o mundo. Hai unha bonificación do 95% no caso das herdanzas, que tanto lle preocupa ao señor Sergio. No caso das herdanzas, a vivenda habitual non tributa no 95%. No 95%. Está prácticamente exenta. No caso das herencias. Calquera que teña unha vivenda en donde vivira o que fallece, por esa vivenda que se hereda, non se paga máis que o 5%. Pero no resto das vivendas ou dos veigas... Sí, remato xa. No resto das vivendas ou das veigas que se teña, si o que hereda gana menos de 30.000 euros, solo tributa o 50%. Co cal, eu creo que son bonificacións moi importantes que se deben ter en conta. Despois, tamén, as aportacións ás sociedades de conyugales non tributan, están exentas. Os dereitos de servidumbre que se constituyan ou se eliminen non están exentos. E as transmisións de bens en favor dos fillos, nas herencias en favor dos fillos, non tributan. E, polo tanto, son exencións moi importantes que quere dicir que non paga todo o mundo, senón que paga aquel que pode. Calquera que teña unha base imponible inferior a 30.000 euros vai a tributar polo 50%. O resto non, evidentemente. Consideramos que todos deben contribuir e que máis ten, máis debe contribuir. Nada máis. Gracias. Abrimos un turno de intervencións. Alcalde, disculpa, antes del turno, sí. 9 minutos de intervención. Sí, 9 minutos. Quería engadir algo, sí. Lo digo porque después... Tenemos aquí anotados 9 minutos y vamos a respetar... Yo he consumido 4, que son los que corresponden por reglamento. Él consumió 9. Sí, eu teño anotado 7, pero 7, 8... Creo que é un tema importante como para poder, se acaso non axustarnos aí ao 100% do reglamento, así que os siguientes portavoces tamén se lle respetará ese tempo a maiores. Silvia. Sí, bueno, varias cousas sobre a plusvalía que me parece moi necesario aclarar, porque, bueno, tanto nesta moción do PP como na súa explicación hai varias cousas que parecen máis traídas para enmarañar e para confundir a opinión pública, tanto con argumentos malintencionados e falseados como mesmo con datos que como pouco faltan á verdade. Na propia moción
O Partido Popular di polo feito de herdar ou vender unha vivenda non é entendible que se cobre un imposto extra ás familias de apoio. Bueno, non é un imposto extra, como queren facer entender, é un imposto que está regulado na lei reguladora das facendas locais, onde se establece que é o imposto para gravar o valor, o incremento do valor dos terreos de natureza urbana cando hai unha transmisión desa propiedade, sexa por compravenda, por herdanza, por doazón ou por calquera tipo de transmisión. Xa o explicou antes o concelleiro de Facenda. Para calcular esa cuota que hai que pagar teñense en conta 3 factores: o valor catastral, por un lado, o tipo impositivo, que en Poio estaba nun 23%, e que en 2016 se baixou este tipo impositivo ao 20%, e por último, o que é bastante importante, son os anos que transcorreron dende a última transmisión que se fixo desa propiedade e que vai baixando a porcentaxe dende un 8% se pasaron menos de 5 anos, vai baixando un 2,7, un 2,6, ata un 2,5%, que é a porcentaxe que se aplica se esa propiedade non se transmitiu nos últimos 20 anos. Ademais, explicouno tamén Xulio, hai 2 bonificacións importantes se esa transmisión é por causa de falecemento, é dicir, é unha herencia, que é unha bonificación que chega ao 95%, co cal os ascendentes, descendentes ou os cónxuxes pagarían solamente un 5% do que se calcule desa plusvalía, e outra bonificación máis do 50% se trata da vivenda que non é unha vivenda habitual e, ademais, tense en conta a base impoñible da renda da persoa que herde, que se establece ese límite nos 30.000 euros anuais. Ademais, hai outro dato que é necesario aclarar, foi un dato que se fixo circular e que o propio PP o inclúe no texto da moción, que fala e explicou no Sergio cando expoñía dese incremento dun 200% no ano 2019 no que se recadou pola plusvalía. Home, eu penso que o PP debería saber que a recaudación da plusvalía está delegada no oral, e como ben sabe tamén o Partido Popular, a plusvalía, ao igual que o resto dos impostos, ten un período de 4 anos para prescribir. Que no ano 2019 se liquidara un maior número de expedientes no organismo do oral non quere decir en absoluto que eso fora o importe total do que se liquidou por este imposto o ano pasado, senón que no oral tramitaron maior número de expedientes e se puxeron ao día nos cobros, e deso pode o Partido Popular tamén facer unha consulta directamente no oral e preguntar as causas de a que se debe igual ese aumento na recaudación que en absoluto se corresponde no que o Concello recauda ano tras ano. E despois, antes de rematar, me gustaría tamén afondar nunha cuestión que Sergio repiteu 2 veces, que dixo: esta non é unha moción política, e na opinión de Avante Poio, esta igual é unha das mocións máis políticas das que presenta o Partido Popular, porque a cuestión de fondo desta moción, e que ademais ven sendo unha cuestión recurrente nas mocións que suele presentar o Partido Popular, é esa pretensión de que a administración local renuncie ás súas canles de recaudación, canles que están legalmente establecidas, que o Concello renuncie ás vías que ten de financiarse, é dicir, de financiar e de manter os servicios que se lle prestan aos veciños e ás veciñas, e tamén a súa maneira de financiación para exercer as competencias que lle son propias. Non se pode ver unha explicación posible, se non é outra que a de manipular e a de confundir, que en un pleno o Partido Popular presente rogos de ampliar camiños, de mellorar infraestructuras, de solicitar novos servicios, e á vez e simultaneamente este propoñendo a baixada ou directamente, como é o caso desta moción da plusvalía,
a eliminación dos impostos municipais. Cando o Partido Popular defende que hai que dotar de máis cartos a partida de servicios sociais e a vez presenta unha moción para eliminar impostos, parece que o Partido Popular non sabe de onde proceden os cartos cos que a administración local financia estes servicios sociais e financia as axudas ou as bonificacións ás persoas que teñen menos recursos ou están en situación de vulnerabilidade. Porque, no fondo, o debate que se trae aquí é a diferencia entre as políticas que defende a dereita, que son a eliminación de impostos e a eliminación dos impostos tamén ás persoas ou ás empresas que acumulan riqueza e ás cales se lle grava esa acumulación de riqueza. Eliminando estes impostos, o único que se consigue é impedir que poida repartirse e redistribuirse en beneficio da comunidade para que todos e todas poidamos dispoñer de servicios básicos e para, con esta recaudación, paliar e correxir precisamente as desigualdades xeradas polo sistema económico. Gracias. Volvendo un segundo nito, volvendo outra vez a plusvalía, decir que, bueno, coas bonificacións do 95% pola transmisión da vivenda habitual e do 50%, pois, se a renda non chega a 30.000 euros, o que se pretende é precisamente facer unha recaudación máis xusta dese imposto e, dende logo, o que non sería xusto sería a eliminación total polo mesmo raseiro da plusvalía e que non se gravaran, por exemplo, as transmisións que se fan por compravenda ou por negocio ou por especulación da vivenda. Gracias, Silvia. 3 minutos de tempo. Fora de tempo, me refiero. Siguiente portavoz, neste caso. Sí. Sí, PSOE. Bueno, pois como se ten dito, evidentemente ningún imposto é xusto ou injusto. Os impostos son impostos e para os veciños é unha carga máis e, por suposto, que a nadie lle gusta pagar impostos, pero sí nos gustan os servizos e vostedes son especialmente incisivos en pedir gasto público, en pedir iniciativas, en pedir que se fagan cousas. Xa temos falado en numerosas ocasións desa ecuación que non dá de reducir ingresos e aumentar gastos. Vostedes están empeñados en descapitalizar o Concello de Pollo, en reducir o máis posible o orzamento disponible, pero non, en cambio, solicitan numerosas obras e iniciativas para desenvolver que, evidentemente, se fan con gasto. Non somos partidarios de redistribuir, de generar servizos, daquelas familias con menos recursos dispoñan de servizos que lle permita vivir con dignidade e establecer unha base mínima de garantía social que redunde no colectivo e na sociedade. É certo que, como se ten dito, hai bonificacións que fan que se é posible, na medida de que un imposto sea máis xusto, que non sei se é un concepto que se poida asociar a un imposto, pero sí, no Concello de Pollo hai determinadas bonificacións que se teñen anunciado, se teñen plantexado polos anteriores portavoces, que tentan precisamente incidir nesa xustiza. Se ten dito tamén que a Xunta eliminou, non é certo, a Xunta estableceu un teito de 400.000 euros do valor da transmisión. Non é certo que o haya eliminado. E a mí me parecería moi ben que o Partido Popular veña con estas propostas e que faga estes plantexamentos, pero que os faga ali onde goberna, e que os faga en todos os sitios onde goberna. A mí me parece que é un plantexamento lexítimo, pero léveno a cabo. O que non é creíble nin é razonable é que se faga precisamente en aqueles concellos onde non gobernan, porque no caso de Lalín e no caso de Tui foi apoiado polo Partido Popular, pero dentro da oposición. Cando están no goberno, o suben e o poñen en vigor e aumentan as tasas, pero cando están na oposición forzan os gobernos para que o eliminen coa intención de descapitalizar. Por lo tanto, sexan coherentes, fagan unha proposta a nivel provincia, porque
En toda a provincia estamos falando de que este imposto está exento en 3 concellos. Se analizamos tamén a repercusión que ten o imposto no resto dos concellos da contorna, verá que Pollo está entre os máis baratos. Con respecto á recaudación, di que o Concello de Pollo recaudou 470.454 euros. Eso é a recaudación deste ano, pero o ano anterior, no 2018, se recaudaron 216.771, bastante menos da metade. Isto se produce porque di vostede que falta de previsión, que se prevé un ingreso de 125.000 euros e que ao final se ingresan 470. Isto non é unha cuestión de previsión, é unha cuestión, é un imposto que depende das ventas de inmuebles, depende das herdanzas e depende de factores que non dependen do Concello, que superan a posibilidade do Concello. Por lo tanto, se produce en función dunha tasa e repercute na cantidade que teña que repercutir en función dos intercambios de inmuebles que se produzan. Por lo tanto, non é unha cuestión de previsión nin de non previsión. Precisamente deberían estar contentos que se faga unha previsión a baixa e que se busque un presuposto realizable e creíble, porque podemos hinchar os presupostos con previsións absolutamente inasumibles ou fora da realidade, pero o increíble é que vostedes nos acusan de facer previsións a baixas de ingresos. É verdadeiramente insólito. Isto non é unha recaudación que cada ano se actualice por parte do Concello en función do que queira recaudar un, non. Hai unha ordenanza fiscal e en función dos intercambios dos veciños, pois se produce unha recaudación ou outra, pero que non depende da xestión nin do Concello, nin depende de falta de previsión, nin de nada. Estos son estos mantras que utiliza o Partido Popular para desvirtuar e para enganar os veciños, como fai sistemáticamente. Fala dos ingresos deste ano, pero non fala dos ingresos dos anos anteriores. Por lo tanto, sexan coherentes, fagan unha petición ao seu partido para que ali onde goberna en toda a provincia elimine este imposto. Din que non é unha iniciativa política, é completamente política, é unha intención de descapitalizar o Concello de Pollo e de buscar, pois, evidentemente, cando se propón baixadas de impostos, pois, todos estamos a favor, pero claro, logo queremos servicios. Nós estamos a favor das bonificacións e de afondar nesas bonificacións. Logo fará referencia o concelleiro de Facenda a planificación do Concello nese sentido, porque xa o temos anunciado, ademais en determinados noutros plenos. Pero o que vostedes pretenden non é creíble. Non é creíble. Fáganlle un chamamento ao seu partido a nivel provincial ou ao nivel autonómico para que esa iniciativa o fagan ali onde gobernan. O que non vale é facelo solo cando están na oposición. Eso que non é creíble. Bueno, hai que dicir que Gregorio foi como se asustou. Un minuto, Gregorio. Pasamos a un segundo turno de intervencións, así que o portavoz ponente da moción, portavoz do Partido Popular. Sí, alcalde. Bueno, antes de comezar a responder de xeito individualizado, bueno, ademais de que todos se excederon no tempo e o poñente desta moción humildemente non se excedeu, tamén hai que recordarlo, alcalde, utilizarei os mesmos minutos que os meus compañeros de corporación. Antes de entrar en materia, como ves o que sobre todo os tres portavoces fuxiron bastante de falar das propias plusvalías e deste imposto municipal. Eu quero decir que cando se fala de outros impostos, logo entramos en materia, como por exemplo da Xunta de Galicia, eu non sei se que non o sabedes ou estades mentindo de xeito descarado. Mira, a partir do 1 de xaneiro de 2020, teño do adiante, en Galicia, as herdanzas menores de 1 millón de euros, non 400.000, de 1 millón de euros, están exentas, non bonificadas, señor Barreiro, exentas. Para pais, para nais, para vós e incluso as percibidas en vida. Entón, o que queda claro é que o 99% das familias de Pollo non pagan sucesións á Xunta e o 100% das familias de Pollo si pagan herdanzas ao Concello de Pollo. Entón, contextualizado isto, porque eu non sei se por falta de coñecemento ou por, vou non deixar aí, hai que decir os datos como son. É menos de 1 millón de euros, señor Barreiro e señor Agís, non de 400.000.
Ben, entrando na propia materia que nos ocupa, na plusvalía, primeiro, por orden de intervencións, decirle ao señor Barreiro que unha cousa é non acertar con exactitude nos 125.000 euros, outra é cobrar máis do triple. Outra é cobrar máis do triple. Estos son recibos que se emitiron no ano 2019. É un imposto municipal que o Concello de Pollo xestiona a través do oral e oral, de xeito delegado polo Concello de Pollo, emite en 2019 esta serie de recibos que dan un montante de 470.000 euros. Señor Barreiro, é mentira que cobrouse en Pollo 470.000 euros no ano 2019? É mentira isto? Como, cando falas dos impostos, de que se paga pouco, de que se paga... De verdade, ti podes decirlle aos veciños, mirarlle os seus ollos e decirlles ou preguntarlle se realmente pagan poucos impostos en Pollo? De verdade que podes? Non o creo. Falas de que se pagan poucos servicios, de que se pagan poucos impostos, pero damos moitos servicios. Mira, Pollo, temos a auga máis cara que Marín, Pontevedra, Sanxenxo. Temos o lixo máis caro de toda Galicia. Temos a taxa de vados máis cara da provincia de Pontevedra. Explícalle vostede aos cidadáns de Pollo que pagan poucos impostos. Explícalle vostede. A mí non me tese convencer, pero explícalle vostede aos veciños de Pollo isto. Das plusvalías de 9 minutos, que alcalde, insisto que isto non é serio, con un regulamento, 9 minutos de intervención, de 9 minutos falou 1 minuto das plusvalías. Eso é porque seguramente teña un pouco de vergoña e non quere meterse neste tema porque, ademais, como todo parece indicar, vai votar en contra. Entón non quere falar desto. Simplemente, para finalizar coa súa intervención, decirlle que as bonificacións que se aplican en Pollo, que son moi poucas, para as plusvalías, son gracias ao Partido Popular de Pollo. Son gracias ao Partido Popular de Pollo que levou este tema xa fai uns 4 anos a este pleno e pasaron de ser optativas a ser obligatorias. Pero mira, sabes o que lle digo? Que non vale con iso agora mesmo, non vale con iso. A coyuntura económica cambiou. As familias de Pollo cada vez están máis neste momento máis afogadas, como é normal, como as de moitos concellos. E nós entendemos que perfectamente o Concello de Pollo pode suprimir este imposto. Respondendo aos seguintes portavoces, decirle a señora de Avante Pollo, a señora Díaz, que a propia lei que menciona moi ben, por certo, na lei de hacendas locais, establece que se poden cobrar ou non. Eso non o di. Fala da lei, pero non fala do que a propia lei permite aos concellos. Que cobrar este imposto ou non cobralo. Pollo o cobra. Como non vai cobrar Pollo, verdad? Os impostos. Ben. Tamén lle pregunto a vostede, é mentira que en Pollo recadouse 480.000 euros de plusvalías do ano 2019? É mentira iso. Non diga que mentimos, por favor, porque hai un informe emitido tanto da intervención como do propio oral que di isto. Entón, por favor, non minta. A pregunta é como poden outros concellos eliminar este imposto e ofrecer máis servicios que Pollo? Como poden outros concellos que eliminan este imposto, como poden ter máis servicios que Pollo? Como poden facer obras, entón? Non é posible? Si é posible. La LIM eliminou este imposto e fai obras. E teñen moitos servicios. Outros concellos teñen piscina, teñen biblioteca, teñen moitos servicios que en Pollo non temos. Falas de cubrir necesidades básicas, señora Díaz, que temos en Pollo máis de 1.500 vecinos que non teñen auga nin saneamento. Por favor, vamos a ser un poquinho rigurosos. Non digas que cubrimos os servicios, porque vos non cubrides os servicios básicos dos veciños de Pollo. Non os cubrides. Non sei que facedes cos case 17 millóns de euros que gastades todos os anos no propio orzamento, pero desde logo non cubrides os servicios básicos. E por último, para finalizar coa súa resposta, decirlle que vou ler literal o informe. Durante o exercicio 2019 foron emitidos un total de 1.006 valores por importe de 519.000 euros. E a día de hoxe recadáronse 470.454,81 euros. Isto é mentira, señora Díaz. Está dicindo vostede que minte a directora do oral e que minte a propia interventora cando nos remite esta información? De verdade que está dicindo que está mintindo esta xente? Xente funcionaria, xente que emite un informe de xeito obxectivo? Por favor, señora Díaz, por favor, un pouco de respeto, sobre todo aos funcionarios. Xa non a nós, os funcionarios, e as familias de Pollo. E ao señor Agís, decirlle que
que sea xusto ou injusto, xa non é que o diga o PP de Pollo. O propio Tribunal Constitucional, o propio Tribunal Supremo, como seguro que ben sabes, xa se postulou e incluso eliminou artigos deste tributo por consideralos inxustos. E a nós, o PP de Pollo, pareceros inxusto que as familias teñan que, por herdar, teñan que pagar o Concello de Pollo. Sí, nos parece inxusto. E a Xunta de Galicia, cando deixou exento, non bonificou, deixou exento as familias, foi precisamente por este argumento, porque non é xusto que porque se morra a túa nai ou o teu pai, o abuelo, pois teñas que pagar. Entende? Entonces, nós creemos que en Pollo tamén é posible que non paguen. Na Xunta xa non pagan, salvo que hereden máis de 1 millón de euros. Por que non o facemos en Pollo? Falamos de Pollo. Intentade sempre evitar os debates de Pollo. Intentades evitar falar das plusvalías. Nós non temos problema en falar de outros temas, pero se estamos falando das plusvalías e podemos facer que realmente, se nos paramos a pensar, para as familias de Pollo, vamos a aliviar a presión fiscal destas familias e para o presupuesto de Pollo, que inicialmente é de 13 millóns, de 12 millóns e medio de euros, 400.000 euros non vai a ser arranxo de nada. E máis, señor Rajís, usted acaba ahora de plantear que nos pareció bien e votamos a favor porque estamos de acuerdo, un aforro de 350.000 euros. Recordarle que van 5 minutos maiores. Gracias por recordármelo. Me gustaría que se lo hiciera también a sus compañeros de gobierno. Nada más, sí. Porque ellos, el señor Perdón, non te quixera interrumpir, pero neste segundo turno estábamos en 3 e creo que levas como 7 ou 6. Bueno, eran 5, ahora son 7. Bueno. No, 5 maiores. Gracias. 5 maiores, Gregorio. Ou perdón. Sí. 5 Simplemente. maiores do que estaban. Así que si, bueno, remata a intervención. Podo continuar, alcalde? Sí. Vale. Sí, pero vamos anotando os minutos que van a maiores, Vale. Espero que faga o mesmo cos demais portavoces, que, por certo, non os interrumpiu. Vostede, a min interrumpiu. Que agradezco que me recorde os minutos, pero tamén faga cos seus compañeros de goberno. Sí, fixo con todos, perdona. Non é verdade, alcalde. Bueno, podes continuar. Moitas grazas. Simplemente, xa por rematar a resposta conxunta aos tres voceiros que acaban de falar, isto é moi sencillo, posicionarse a carón das familias de Pollo ou votar en contra desta moción e seguir cobrándolle un imposto que Pollo ten a capacidade de non cobrar. Non faledes, por favor, de que os veciños de Pollo pagan poucos impostos, porque nós sabemos que non é así, e eles tamén o saben. Saben que non pagan poucos impostos. E, ademais, o peor de todo é que eles tamén saben e sabemos que temos poucos servizos. Non temos servizos en Pollo, temos moi poucos servizos. E hai xente que non ten nin servizos básicos, como é agua e saneamento. Así que, por favor, semos un pouco máis rigurosos. Nós estamos pedindo a supresión dun imposto que Pollo ten capacidade suficiente para poder afrontar non cobralo. E as familias de Pollo imos a solucionarlle moitos dos seus problemas. 1.000 euros, 1.500, 2.000, 3.000 ou 500 euros. Entonces, decir tamén, por último, que non é verdade que en Pollo se pagan poucos impostos, está acreditado de moitos eitos e temos máis de 380 euros por persona de presión fiscal. É dicir, eso está no rango máis alto da presión fiscal de Galicia. Entón, non vale todo. En política non vale todo. Non vale todo que para defender un voto que vai en contra das familias de Pollo se intente mentir. Non está ben. Non está ben que se diga que a Xunta de Galicia se paga con menos de 400.000 euros. Non é verdade. É menos de 1 millón de euros. Entón, son unha serie de vertides, unha serie de mentiras que a xente xa non se cree, pero hai que recordar. Remate, por favor. Nada, alcalde, non pasa nada. Remato, ok. No, vamos a ver, eu quixera neste turno... Está acabado. Perdón. 7 minutos, alcalde. No tengo ningún problema en acabar mi intervención. No tengo ningún problema en acabar mi intervención, alcalde, pero quiero mostrar, de verdad, y que lo recoja la propia secretaria en el acta, que espero que estas interrupciones y estos recordatorios de tiempo se hagan a todos los portavoces. En mi primera intervención estuve 3 minutos cumpliendo el reglamento. Mis compañeros 5 minutos. En la primera intervención, 5 minutos, perdón. 5 minutos. Vale, en esta intervención de ahora, que son os 3 minutos, leva 10 minutos. Vale, alcalde. No, perdón, porque quero dicir que se somos xustos, é xusto. É dicir, está ben que se respete 4 minutos máis que foi o portavoz que máis tempo levou no turno anterior. Pero, alcalde, para ser xusto, o que hai que utilizar é un reloxo que poidamos ver todos. Temos un reloxo.
Sí, pero un reloxo, pois para eso que teña, en este caso, custodia, a secretaria. Porque vostede pois pode decir sí ou non, logo preferimos que haya nunha pantalla un reloxo donde determine realmente que son os minutos. Poñeremos aquí tamén un destes, como no pabellón de deportes, un aparato para que se vexa. Non é que non é unha discusión, é o tempo. Foron 10 minutos nesta segunda intervención. Si é certo que o portavoz de Comisión de Facenda, en vez dos 5 primeiros, votou 9. E a intención era que eses 4 minutos que foron máis que se incluíran agora na segunda intervención do portavoz do PP. Que serían o portavoz que máis excedeu foi o do BNG. E vostede non lle fixo ninguna interrupción. Ninguna. Perdone, foron 4 minutos. Pero non lle fixo ninguna interrupción. E en este caso o portavoz que está falando o Partido Popular interrumpino de forma reiterada. Esa é a diferencia. Foi unha pena que ao seu compañeiro de partido non lle fixera o mesmo un recordatorio do tempo. Esa é a diferencia. Sí que se lle fixa a todos. Cando remataron a intervención. Está grabado, perdón, señora Moldes. Está grabado. As advertencias se lle fixan a todos unha vez que pasan 2 minutos. A todos. Está grabado, eh? Non me diga que non, porque é así. Bueno, ya estábamos neste segundo turno de intervención, se non me equivoco. Empezou o Partido Popular, como digo, agotou a maiores dos 3 minutos que hai no segundo turno, foron 10, co cual 7 minutos a maiores. Seguimos co seguinte portavoz, neste caso, como está no reglamento de menor a maior, portavoz Silvia. Ben, vou ser breve e voulle contestar a Sergio, que insisteu en tantas ocasións en que mentimos, e na mentira. Eu, cando se necesita insistir tanto e repetir tantas veces unha cousa, máis ben parece que ningún mesmo se creo que está dicindo, e acaba de decir o alcalde, está grabado as intervencións de cada un de nós, e en ningún momento se dixo que non fora mentira o que se recaudou no ano 2019, Sergio. En ningún momento. Simplemente se che dou a explicación de por que no ano 2019 se houbo unha recaudación maior, como moi ben decían tanto Gregorio como Xulio, pois que é un imposto de moi difícil cálculo de ter previsión de canto se vai a recaudar, a non ser, bueno, por unha estimación similar ao recaudado no ano anterior, pero pode variar, como, polo que eu che explicaba, e iso ti mesmo podes tamén consultar, sobre que esa recaudación está delegada no oral, que é a que fai a recaudación, e que, como todos os impostos, hai 4 anos antes de que prescriba e hai expedientes que se poden ir acumulando. Foi o devengado no ano 2019, o cal non quere decir que fora a plusvalía xerada por movementos ou por actividades económicas que sucederan no 2019. Pois simplemente iso. E despois, algo que comentaba tamén a persoa que interviña do Partido Popular, como poden eliminar impostos noutros concellos. Bueno, pois, como se comentaba, son 3 concellos en toda a provincia de Pontevedra onde se elimina a plusvalía, e pois seguramente, e se pode comprobar en calquera das plataformas na que vos mencionades ou na que vos empregáchedes na elaboración da vosa moción, na Red Localis. Xulio falaba do Instituto Galego de Estadística e se pode facer moi facilmente unha comparativa de todos os impostos de cada concello, pois, por exemplo, con un concello limítrofe ou que teña unha poboación equiparable a apoio, cales son os índices e cales son as porcentaxes dos diversos impostos, e mirar se son máis baixos ou máis altos que apoio, porque a presión fiscal non se medirá solamente nun ou noutro imposto, sino que será nos impostos no seu conxunto. Terminaste, Silvia. Gracias. E alcalde. Sí, Gregorio. Bueno, xa se ten dito, nadie nega que se recaudara este ano 470.000 euros o que se di o que se recaudou o ano anterior. E se di tamén que a falta de previsión que vostede di
é unha milonga, porque non hai previsión posible. É dicir, non se sabe canto se vai a recaudar, hai unha ordenanza fiscal e en función das circunstancias se recauda máis ou menos. E debería estar contento de que se fagan previsións a baixa. Con respecto a... repiten mantras continuamente de que os impostos máis caros de Galicia, da provincia, bueno, a base de repetilos, pois algún da súa xente o quererá. Pero é facilmente contrastable. Como ben decía Silvia, hai institucións que determinan cal é a carga fiscal de cada concello, é fácil comprobalo por calquer veciño que se preocupe un pouquiño de en que posición está Pollo con respecto, efectivamente, ao total dos impostos, non hai ningún en concreto. Vostede di que é unha cantidade que o orzamento de Pollo pode asumir perfectamente e que non debería haber ningún problema en que se fixera esta eliminación dun imposto, non? Bueno, o problema é que vostedes non piden a eliminación da plusvalía, vostedes piden moitas cousas máis, porque nun plazo de poucos meses pediron eliminación da plusvalía, baixada da agua, do saneamento, da basura, do imposto de actividades económicas, que só o pagan aquelas empresas que facturan máis de 1 millón de euros. Ese é o seu criterio de baixada de impostos. O imposto de circulación, pediron que se baixara, os vados, o IBI. O problema de vostedes é que fan propostas para iniciativas mediáticas, para envenenar aos veciños, para generar confrontación, para generar crispación, pero que nada teñen que ver coa realidade da xestión do municipio, ni se corresponsabilizan coa xestión do municipio, porque lles dá igual. Vostedes están na súa loita, vostedes están no seu estrategia política de descapitalizar o goberno municipal e o Concello de Pollo, e lles dá absolutamente igual. O problema non é ese, non piden a baixada dun imposto, piden a baixada de todos os impostos do Concello. E cada pleno veñen baixadas pedidas polo Partido Popular que representarían pois unha porrada de millóns de euros, porque a vostedes a economía local lle dá absolutamente igual. Tamén repiten como un mantra que Pollo non ten saneamento. Pollo, hai poucos concellos na provincia, moi pouquiños, se hai algún, que teña o nivel de implantación do saneamento que ten Pollo. O nivel de implantación con separativa, moi pouquiños concellos. O nivel de implantación do saneamento de Pollo é completamente asombroso. Porque, ademais, Pollo ten moitos camiños. Se caracteriza por a enorme dispersión e para cada poucos metros hai camiños. É raro encontrar un lugar en Pollo que careza de saneamento. E os lugares que carecen de saneamento, o goberno traballa todos os anos e todos os anos se fan para completar o 100%. Como o caso de Vilariño, Fraga Moreira, que temos un proxecto que esperamos que a Xunta de Galicia, como fai noutros concellos, é obligación, axuda a cofinanciar. Por lo tanto, lle pediríamos implicación na resolución dos problemas de Pollo, implicación e corresponsabilidade na xestión dos orzamentos e dos impostos de Pollo, pero que non é creíble, e que piden que baixen todos os impostos. É unha absoluta milonga, unha tomadura de pelo e tomar a xente por tonta. Gracias, Gregorio. Moi ben. Xulio Barreiro, portador do BNG. Sí, eu pido disculpas en primeiro lugar por excederme o tempo antes, pensei que podía ser un pouco pedagóxico en este sentido e pido ao alcalde que, en canto se me acaba o tempo, que mo diga. Como consiguen outros concellos non ter plusvalía e dar servicios? Vou a ler a relación de concellos que non teñen plusvalía. Arbo, Campolameiro, Covelo, Crecente, Dozón, Forcarei, Agolada, Alama, Moraña, As Neves, Pazos de Borbén, Portas, Rodeiro, Valga, Vila de Cruces e Cerredo Cotobade. Todos concellos prácticamente con menos de 3.000 habitantes, en donde non hai movimento de compraventas de inmuebles e que, polo tanto, telo ou non telo dá un pouco igual. Outra cuestión que quería dicir que a eliminación de impostos leva directamente a eliminación de servicios. E os impostos teñen unha única boa cousa, e é a redistribución da renta.
a redistribución da riqueza. A través dos impostos teñen os mesmos servicios aqueles que non teñen recursos, aqueles que están, digamos, que nas clases máis baixas, teñen os mesmos servicios sanitarios, educativos, de servicios sociais, as mesmas equipamentos que os que xogan en Wall Street. Os mesmos. Iso é o que provocan os impostos e é co que ustedes queren acabar en contra dos seus intereses. Porque polas caras que vexo, igual que a miña, ningún de vós está preocupado como vai Wall Street. Seguro. Pero cada un, cada un. En Pollo se dan servicios, e o dixo ante Gregorio, que é difícil de dalos sin cobrar impostos. E son servicios básicos. O saneamento se lle dá ao 95% dos veciños de Pollo. Poucos quedan sin disfrutar dese saneamento. Moi costoso e polo que hai que cobrar. Os recibos da plusvalía foron emitidos evidentemente no ano 2019, pero algúns deles teñen inicio 4 anos antes. E esa información a traeremos aquí. Tamén hai que ver, e o dixeron antes, a recaudación dos anos anteriores. Poucas veces se chegou aos 200.000 euros. E, polo tanto, eliminar un imposto como este, así, a pau seco, significa ter que eliminar servicios ou ter que eliminar prestacións, equipamentos que se lle dan aos veciños. Agotaron os 3 minutos. Os 3 minutos. Solo unha cuestión máis. Pollo está por debaixo na impresión fiscal que a media dos concellos de Galicia. Eso é un feito. 503 euros de presión fiscal por habitante en Pollo frente aos 507. Nada máis. Gracias. Bueno, damos por concluído o debate. Sí. Alcalde, si me permites... Antes de la votación, o ponente da moción ten 2 minutos. Sí, según o reglamento ten 2 minutos o ponente da moción. Aínda que ser 2 minutos tamén, según o reglamento, se mal non recordo, esténdense, serían tamén para os outros 2... No, perdón. Sí. Perdonar polo... Bien. O ponente da moción pecha, da igual que sexa do PP, do PSOE, do BNG. A moción que sexa... Sí, está moi claro, sí. E o reglamento así o di. Eu, en todo caso, o que intentei é, unha vez que houve un exceso de tempo no ponente de Comisión de Facenda, é servirmos 4 minutos, respetarlos nos seguintes turnos aos demais portavoces. Pero usted, como ben sabe, usted en vez de 4 se foi a 8. Entón non vamos a entrar agora nesa cuestión. En vez de 3 foi a 9 antes, esa está non ficou nada. Repito, está grabada, está recollido, pero o mellor o que hai que ter é aquí na pantalla de atrás, aquí na espalda, pois son un chirme destes e tocar o piloto roxo e cortar o micro àquela persona que está intervindo. A todo podemos chegar. Eu intentei ser respetuoso con eses 4 minutos que o portavoz de Facenda se excedeu e despois respetarlo aos demais. Pero usted ten que reconocer tamén que en vez de 4 foron 9. A mí me respetou os 4 minutos a maiores. Vamos a continuar para rematar coas intervencións. O ponente da moción, como ben di o reglamento, ten 2 minutos para dar a súa última versión. Tes a palabra, Sergio. Grazas, alcalde. Para rematar, nós estamos preocupados por Pollo, pero como vemos que vos non estades máis preocupados por outros concellos, primeiro pónganse de acordo. Señora Silvia dixo que solamente non pagaban 3 concellos e o señor Xulio acaba de decir ahora máis de 10. Entonces, antes de intervir, igual levou que o goberno se poña de acordo. Que en 3 anularon. Para, se me permiten continuar, por favor, simplemente decir que nós se facemos un exercicio de coherencia. Prometemos no noso programa, prometemos o que figuraba no noso programa e o que votaron maioritariamente de forma abrumadora os veciños e veciñas de Pollo. E, deste xeito, o traemos a este pleno para votar e para intentar conseguir o que prometemos. Esa diferencia con vostedes, que vostedes, en campaña, prometían unha cousa e
gobernando, fan outra. Esa é a gran diferencia entre vostedes e nós. Os veciños nun momento van poder comprobar cos votos de cada grupo quen quere baixar os impostos ou quen os quere subir. Entonces, creo que está todo máis que falado. Simplemente darlle un recordatorio, señora Gis, decirlle que na propia PO 308 hai lugares en saneamento. Entonces, vamos a ser un poquinho máis... Bueno, despois entramos nos rogues e preguntas. Alcalde, levo 1 minuto 10, por favor. 1 minuto 10 levo, vale? Eu teño aquí o cronómetro posto. Entón, insistimos por rematar, nun intre veremos quen está a carón das familias de pollo ou quen está en contra das familias de pollo, quen quere que as familias de pollo non paguen por herdar en pollo e quen quere que as familias de pollo paguen por herdar en pollo. Nada máis, alcalde, 1 minuto 30, moitas grazas. Podes rematar o tempo, Sergio, podes rematar. Non fai falta, grazas, alcalde. Moitas gracias. Bueno, vamos a proceder á votación. A secretaria irá chamando nominalmente cada un de ustedes. Muy bien. Gracias, alcalde. Agis Gómez Gregorio. Vota. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Pesada Lores María Consuelo. En contra. Caldas Moreira Marga. En contra. Cochón Castro Rocío. Favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. A favor. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial. Pero abra o micro a Marcial. Tens que abrir o micro. Se le quedó. Por favor, Marcial. Ahora está. A favor, voto a favor. ¿Sí? Sí. González López María José Mariche, vota. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis, vota. En contra. Moldes Martínez Ángel. A favor. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea María Natividad Nati. A favor. Y Sobral Fernández Luciano, presidente, vota. En contra. No. Alcalde, queda por tanto rechazada por 7 votos a favor y 9 en 9 contra. en contra. 9 en contra, sí. Queda rechazada. Orden do día, en principio, rematado, porque son os puntos do día. Teño entendido, porque me dicía a secretaria, que había unha moción de consenso dos 4 grupos. Que damos conta dela. Todos os grupos que a conocedes, que é o tema da moción de sanidade, que foi dictaminada, non foi entraría por urxencia no pleno de hoxe, e o que sí é que foi firmada por os 4 grupos políticos, e se tendes a ben, pois damos a secretaria da lectura os puntos que se solicitan e votaríamos a moción. Perfecto. Secretaria, lectura, sí. Muy bien. Ben, pois, tras a exposición de motivos, os 4 grupos solicitan e instan a Corporación do Concello de Poio a aprobar a moción para, primeiro, solicitar á Xunta de Galicia que incremente o orzamento sanitario e para que garanta que os fondos estatais destínense á sanidade pública en Galicia. Segundo, exixir que se poña fin ás restriccións de acceso aos centros de saúde que están limitando as actividades de promoción, prevención e recuperación da saúde da poboación. A atención telefónica debe ser un complemento e a atención presencial e non a única opción para a poboación. Terceiro, incrementar o persoal dos equipos de atención primaria, garantindolles unhas condicións de traballo dignas, un equipamento adecuado e o libre acceso
a probas diagnósticas. Cuarto, acabar coa parálise dos servizos hospitalarios para o que propoñemos crear circuitos separados para persoas con COVID e con outras patoloxías e abrir os centros pola tarde para acabar o máis pronto posible coa enorme lista de espera xerada durante a pandemia. Quinto, dar participación aos concellos e aos representantes da poboación na loita contra o COVID nas áreas sanitarias. Sexto, desenvolver os instrumentos de participación social na sanidade, poñendo en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde de área sanitaria. E sétimo, proporcionar información real e actualizada das persoas afectadas en cada localidade para que os concellos e a poboación coñezan a trascendencia da pandemia e colaboren activa e responsablemente na súa solución. Moi ben. A secretaria de lectura e todos os portavoces tentes o texto e, como digo, foi asinada polos 4 portavoces e dámola aprobada, entendo, non? Se aproba por unanimidade la urgencia e el fondo. Tanto os procedimentos como os asuntos que van no acordo. Bueno, non sei se existe algunha moción urxente. Se non pasaríamos a dar a secretaria de dar conta dos asuntos anteriores, non? E depois os rogos e preguntas. Un momento, por favor. Disculpad. Sí, desculpade a espera. Ben. O listado de acordos precedentes é o que sigue. Punto 4783, expediente 537-2017, ratificación do acordo 18-629 da Xunta de Goberno Local, contratación expediente 537-2017, aprobación prórroga contrato arrendamento de local propiedade municipal destinado a quiosco bar na Seca. Uniuse certificación do acordo do expediente, notificouse a interesada. Punto 4784, expediente 2195-2020, Plan Anual de Control Financiero 2020-2021. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Punto 4785, expediente 2327-2020, modificación de crédito 28-2020, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións. Uniuse certificación do acordo ao expediente, publicouse anuncio de aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 194 do 7 de outubro de 2020 e no tabuleiro de anuncios do Concello. Punto 4786, expediente 2334-2020, modificación de crédito 29-2020, crédito extraordinario financiado con baixas noutras aplicacións. Uniuse certificación do acordo do expediente, publicouse anuncio da aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia número 194 do 7 de outubro de 2020 e no tabuleiro de anuncios do Concello. Punto 4787, expediente 2158-2020, recoñecemento extrajudicial de créditos 4-2020. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Punto 4788, expediente 805-2017, solicitude de restablecemento do reequilibrio económico do contrato de xestión do Servizo de Abastecemento de Auga do Concello de Poio vía Gestión Integral de Aguas de Galicia S.A.U. Uniuse certificación do acordo ao expediente, notificouse a sociedade interesada. Expediente 2130-2020, disposicións normativas e proxecto de regulamento orgánico municipal. Uniuse certificación do acordo do expediente e publicouse anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 196 do 9 de outubro de 2020 no tabuleiro de anuncios do Concello, publicándose igualmente no portal de transparencia. Punto 4790, expediente 2302-2020, adhesión por parte do Concello de Poio e protocolo de actuación relativo á rede de concellos Ágora polo espazo público. Uniuse certificación do acordo do expediente e remitiuse á Deputación Provincial de Pontevedra. Asunto 4793, expediente 2683-2020. Moción do Partido Popular para garantir servizo de internet e cobertura móvil en todo Poio.
Uniuse a certificación do acordo do expediente e remitiuse á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia. Asunto 4794, expediente 2723-2020, moción do Partido Popular para a instalación dunha marquesiña e acondicionamento da zona de Casalvito. Uniuse certificación do acordo do expediente. Asunto 4795, moción urxente, expediente 2837-2020, moción conxunta Bloque Nacionalista Galego, PSDG-PSOE, Avante Pollo en defensa dunha atención sanitaria digna no municipio de Pollo. Uniuse certificación do acordo do expediente e remitiuse á Presidencia e á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia. Asunto 4796, urxencia, expediente 923-2017, aprobación definitiva final do Plan de Mobilidade Sustentable de Pollo. Uniuse certificación do acordo do expediente e remitiuse á Deputación Provincial de Pontevedra, publicándose igualmente no portal de transparencia. E asunto 4797, urxencia, novas tecnoloxías, expediente 1580-2020, ordenanza reguladora e administración. Uniuse certificación do acordo do expediente, publicouse anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 195 do 8 de outubro de 2020 no tabuleiro de anuncios do Concello, publicándose igualmente no portal de transparencia. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, entramos no apartado de rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta que haxa que recoller na ata do pleno? Sí, alcalde, temos dos rogos e unha pregunta. Se me escoitan? Escoitaseme ben? Sí, perfectamente, sí. Vale, ben, pois dende o Partido Popular nos últimos plenos levamos insistindo en que o Concello non contesta os escritos presentados polos veciños e asociacións, nin informa as asociacións, non porque o digamos nós, senón porque é o que nos trasladan. E claro, cando o señor Sobral nos di hai 2 plenos que o Goberno contesta todos os escritos ou como dixo no pleno pasado que as asociacións están ben informadas e non se dá conta que esa xente nos está vendo en directo e sabe que é completamente falso e cada vez que se repite máis se indignan as asociacións e os particulares aos que se ignora dende hai anos. Entón, nós pedimos que fagan o que queiran, pero inda que o BNG e o PSOE votaran en contra, a veciñanza está vendo este pleno en directo. É como se lle mentiran á cara. Dito isto, o que vou facer é trasladar como rogos nosos varias peticións que a raíz destas palabras do alcalde nos pasados plenos nos trasladaron os colectivos e que están pendentes de resposta nalgún caso dende hai 4 anos. O primeiro rogo é que o Goberno local atenda a proposta da AVCR Combarro de creación dunha senda entre o Centro Histórico de Combarro e o Castro da Sibidá a través da Renda e o Río da Sela. Unha proposta que esta asociación presentou en xaneiro de 2017 e a que o Concello, case 4 anos despois, como dicía, aínda non deu resposta. A iniciativa incluiría a posta en valor de dito castro, un complexo galaico-romano catalogado pola Xunta en 1980 e recollido no actual Pexón de Poio. O segundo rogo, trasladamos outra petición desta mesma asociación de coñecer os datos de que dispón o Concello e as actuacións de protección realizadas sobre o riquísimo patrimonio arqueolóxico de Poio. E solicitamos información sobre o estado de conservación e sinalización de varios enclaves como os petroglifos de Samieira, de Combarro, de San Xoán, as Mámoas e o propio complexo castrexo de Sibidá. E por último, formulamos a seguinte pregunta. Queremos saber se foi presentada algunha reclamación á convocatoria do posto de técnico municipal de servicios culturais que foi publicada o mércores pasado. Todos por escrito. Eu diría que, por exemplo, no tema primeiro, máis que de un rogo, estamos falando de actuacións e de inversións moi importantes, co cual non é que non se lle contestara, non é que non sepan, que pasa que estar falando de inversións como todo o que é o noso
riqueza patrimonial que existe aí, incluído o Castro Subidá, actuar aí, evidentemente non estamos a falar dun ruego, dunha pregunta, dunha pequena actuación, estamos a falar dun diseño, dun proxecto importante para Pollo, o cal non quere dicir que nos non esteamos de acordo. Que pasa que as necesidades son, e iremos en función do que entendemos que é prioritario. Eu non digo que eso non sea unha estupenda actuación. A cuestión é como se xestione, como se realiza. En todo caso, sabemos do escrito e os propios colectivos saben cal é a nosa intención respecto de todas esas propostas que levan consigo evidentemente unha inversión importante desde o punto de vista económico. E en calquera caso, eu entendo que a portavoz do PP trasladanos estas preguntas e serán contestadas con arreglo a... Eu cando digo que contestamos é que os veciños que presentan aquí escritos teñen conocimiento temos conocimiento deles e eles teñen conocimiento de cal é a nosa decisión ou a nosa problemática, se a que hai, ou a necesidade ou non de levar esa actuación que nos piden a cabo. Eu comprendo que hai cousas que son necesarias, urxentes, e outras que son proxectos de futuro que evidentemente non estaría mal leválos a cabo. Pero tamén temos que valorar a posibilidade, desde o punto de vista económico, de actuar en todos eses ámbitos que a asociación planteou no seu día. E non estamos ocultando nada, nin mintindo tampouco, porque eu entendo que sería bastante improcedente, pero aparte tamén, casi diría eu, ridículo ocultar algo do que está aí. O sea, non se oculta nada. E a xente conoce a problemática, sabemos que son valores importantes para apoio, pero tampouco eso non significa que nós non sepamos do que nos plantean e eles tamén saben cal é a nosa proposta respecto deso. Hai algunha pregunta máis? Algún ruego? Solo dicir, alcalde, que reiterar que agora os plenos emítense en directo. Sí, no. Nos o que facemos é formular un rogo de que se atenda unha proposta que lles fixeron hai 4 anos e a día de hoxe non foi atendida. Non foi atendida. Non quero entrar nun debate con usted, pero esa proposta... que non é o caso porque é un rogo. Pero que quero, por eso, pero que quero deixar claro, que ao mellor non fui moi claro, atender esa proposta sería realizar esa actuación. Non. É sentarse coa asociación a atender cal é a proposta da asociación en relación a esta senda. Bueno, non vamos a entrar. Contestarlo por escrito, como me dixo nun pleno, que se contestaban todo, está grabado, reitero, repito, que se contestaban todos os escritos que se presentaban no Concello de Poio. Entón, como eso non é verdade, é ao que me refería, alcalde. Moi ben, se hai algún... Eu sei perfectamente que está grabado, cal non é euro. Esta foi unha das iniciativas deste goberno. Un éxito do Partido Popular. A ver, non entremos en debate porque non é o caso, pero por moito a moción pode presentar un grupo ou outro, pero que realmente quen executa as actuacións do goberno e quen levou a cabo esta proposta que gracias a este somos vistos por os veciños de Polla, pois é o goberno porque tiña conciencia de que en calquer momento había que facelo. E foi o momento cando o Concello teve os medios e encima da mesa para poder executar un proxecto que ustedes estaban de acordo ou presentaron, pero eso non quere dicir que non estuvera na mente deste equipo de goberno desde o primeiro minuto que se puxa a funcionar. Que pasa que os tempos para ustedes son uns tempos e para quen goberna son outros tempos. O goberno ten que gobernar e valorar os tempos para poñer a funcionar as cousas. Entón, a mellor é máis importante... Vostede votou en contra, non? No. O PSOE tamén. Hubo que presentar a moción varias veces para que isto fose unha realidade hoxe en día. Eu creo que está claro. O Concello de Pollo, o Goberno Municipal de Pollo ten a funcionar. Por certo, hai algúns concellos do seu goberno que están por aquí bastante cerca que non teñen o sistema que nós temos implantado. Tamén lle podían recordar.
Pero Bueno, non gracias a estamos nós, falando pollo, do noso. Eso A está ver, solucionado. non hai turno de debate. No, claro, perdón. Eu non quero entrar en pero que o debate. alcalde non Hai quere algún rogo deixar máis, de algunha falar. pregunta máis? Nada máis, alcalde. Moitas gracias, boa noite, dase por terminado o pleno e saludar aos veciños que nos están vendo. Boa noite a todos. Boa noite.